correr. Vale, vou a ir con tranquilidade, a ver que este todo despexadiño, que non haxa cousas en que chocar, nin nada. Vou a xunto a vítima, é dicir, xa fixe a pé de protexer. Está todo protexidinho. Non, aquí non vai a chocar con nada. Entón, vou a avisar. Xa estou co teléfono aí, e os manos libres aí posto a que teléfono temos que avisar? Moi ben, 112, acordádevos. Moi ben, pois estou co teléfono na man, pero ahora tócame o último apartado, socorrer. Entón vou a xunto a él, ei, socorrer, que lle pasa? Sí, así é. Home, que tampouco é un nombre fácil, Así é, Pepe. Así é. Non se vou facer, darlle unhas cantas tontas ni nada. Pero chamo, nada, non teño resposta. Bueno, pois non teño resposta. Que fago? Que eu teño que mirar que non se respira. Ver como aí, a ver, está respirando, non? Que se ven, además, vai... Está respirando. Pois como está respirando, que é o que teño que facer? Salto, poñelo de lado. A poñelo de lado, claro, a ver. Pois, eu vou a poñelo hacia ese lado para que o vexades, vale? Entonces, vou a ir, sí, vou a ir para este lado. Recordade que se ten gafas como a min, tedes que sacarlle as gafas, porque imaginade a mí cando me volteades para un lado, a gafa, quédame clavada aquí no nariz, entonces vale, quitar, sí, é o malo que temos gafas, non hai que facerse, temos que usar lentillas. Entón, eu vou xiralo para aquí. O que me estorba este brazo, non yo vou a deixar de baixo. Entón, aparto yo para un ladinho así. Despois, este brazo, ele é pequenino, movíao ben, pero este brazo poño aquí, non este ombro. Esta perna levanto, dobla para mí. E poño aí así de lado. Ai, Dios mío, non me tapes a nariz. Ai, me muero. Ella está muerta. Auxilio. Vamos mal, dura, acordádevos. Digo isto porque nas casas, se vos ocorre na vosa casa, o importante é que non estén en colchón na cama. Por qué? Porque reboza. Claro, imagínate que eu fago isto nun colchón. A compresión que fago é menor. É dicir, non consigo. O colchón faime como esa espuma, pero baixar máis. Entón, o ideal é sacala da cama co chan. Eso é o ideal, vale? Como se poida? Con unha sábana tirando, necesitaremos axuda, non podemos estar solos. E na casa, sobre todo vos, os nenos, que non tedes tanta forza para facer unha RCP, é super importante, se sabedes actuar, liberar a quen este na vosa casa que lle pasara algo, liberar a zona de obstáculos, abrir a porta e chamar a 112 e empezar a facer algo mentras non chega a ambulancia. Aseguro-vos que salvanse así as vidas, Eso salva máis vidas un neno que sabe chamar e actuar correctamente e abrirlle a porta aos servicios de emergencia e non estar os servicios de emergencia vendo onde está o sitio e se pode entrar ou non, que alguén que non fixo nada que se ponga a gritar pola ventana, vale? A min que este a gritar pola ventana, si, saberei onde está, pero é como entro, entendedes? E isto é moi importante. Se sabemos facer a RCP e temos a persona xa no chan, xa comprobamos, primeiro temos que comprobar, e se respira, non respira, nin está consciente, acordádevos, centro do peito. O centro do peito está aquí, acordade, non está aquí arriba. Todos localizastes ben o centro do peito. Recordade que o esternón, este oso que tal, empeza aquí e acaba aquí. Este cachiño de aquí, vale? Este aquí. Bueno, pois o centro do peito sempre vai a ser aquí.
Non vamos a presionar nunca aquí abaixo para romper isto que acaba no que acaba o esternón, que chamase apéndice sifoides, que hai un trianguliño, nin vamos a apretar aquí, que tampouco. O corazón témolo aquí no medio, vale? O corazón non está en este lado, vale? E que todos vamos ca man aquí, ai, dome o corazón. O corazón está máis centrado no peito, por eso damos as compresións no centro do peito. O que pasa é que o corazón, sabedes que fai así como un piquiño, non? Vai así hacia o izquierdo. Hai xente que ten hacia o dereito, vale? Pero anatómicamente normalmente vai hacia ese lado. Por eso dicimos que está no lado izquierdo, porque está indicando hacia o lado izquierdo. Pero as compresións danse no centro. Sabedes que temos que baixar os 3 dediños aquí, nese hueso. Vos tocadevos o hueso ese e pensade que tedes que baixar moito. O ideal é poñer o talón nese punto que localizamos da nosa man, entrelazar a man e poñernos. Para facer forza, nós estamos de rodillas e poñemos os ombros rectos hacia a persona. Vedes que eu estando recta xa baixei un pouquinho. Se estou aquí, vale, entonces eu recta e o que fago é comprimir a canción que vos se vos ocorra. Non sei. Nós, na realidad, decimos 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006, 1007, 1008, 1009, 1010, 1011, 1012. Non podemos ir contando, vale? Porque se vamos contando, vámonos agotando. E vamos a estar en esta posición hasta que veña a axuda. Problema, cánsase, márcanse nos as mans. Vamos a estar, que a veces xa vamos a facer así. Da igual. Se estamos solos e non temos axuda, temos que facelo. O ideal é sempre que comencemos que alguén nos vaña a axudar. Ainda que non teña nin idea de nada, da igual. Que nos veña a axudar. Porque pode ser un descanso para nós. A mí se me vedes facer isto, eu vos digo, mira, que despois tesme que relevar. Vai vendo como fago. Vades a saber facelo. Entendedes? Ainda que non fagades ca mesma presión que podo facer eu o todo. Vamos. Ela está. E a veces ponse morada. Pónense morados, colorados, vale? Dicir, que están afogando. E que se non actuamos nese momento, a ambulancia non chega, morre. Pero seguro. Entón, nós o que temos que facer é xusto, aquí temos as escápulas, non? Ou homóplatos, como que irades. Entón, xusto aí no medio, aquí, baixámola e dámoslle ca palma da nosa man 5 golpes. Vale? Non aquí abaixo, así. Esas son palmadiñas na espalda. Palmadiñas na espalda, dánselle aos amigos e tal. Pero os golpes fuertes aquí, dárselle cando está afogado. Fuertes, vale? Non lle vamos a dar fuerte, agora non vamos a facer fuerza. Pero fíxate como está vestido coa mano, coa palma, non coa man, coa palma. Ca palma da man, vale? Pero fuerte. E que a persona ten que estar o máis indignada posible. Se non lle saleu nada cos 5, xa estamos detrás da persona. Entonces, porque buscamos, a ver, o embrigo, non tenemos que estar mirando, ai, a ver, onde terá o embrigo, non necesitamos, verdad? Nós tocamos e xa encontramos o embrigo normalmente das personas. E se dudamos ou calquer cousa, porque non llevemos o embrigo, buscamos máis arriba, ao final das costillas, vale? Un buratiño que hai aí. Cerramos o puño, acordádemos, cerrar o puño. E o puño non poñelo así, en posición horizontal, por debaixo. En posición, que teño isto aquí debaixo. En posición horizontal. E cubrimos ca outra man a súa, e o que facemos é pa dentro e pa arriba, vale? Pa dentro e pa arriba. Porque igual lles botas a todos eles o almorzo. Non é plan. Entendedes? Tamén, 5 veces. Non dá resultado? Pois volvemos, xa estamos detrás. Volvemos a darlle 5 na espalda. Non le podemos dar máis de 5. Non, mellor solo 5, vale? Mellor alternamos 5 con 5 compresións abdominais. 5, 5. Pero a persona resulta que xa non lle fixo nada. Pode pasar que non lle solucionemos nada con eso. Por eso, os que salen na tele, claro, son os que se solucionan. Vale? Pero hai que non se soluciona. Pois porque o ten moi
moi abaixo das vías respiratorias e non é tan fácil sacalo. Vos pensade que as nosas vías respiratorias, claro, son pa o aire, non son pa comida. Entón, claro, as nosas vías son así, un pouquiño grandes, pero van achicándose. Cada vez que chegan os pulmóns van poñéndose máis pequenas. Entón, imaginades, non é o mismo ter un atragantamento aquí neste burato que telo nun buratinho así pequeno. Vale? É máis difícil de sacar. Pois por eso, ás veces, as maniobras non dan resultado. Non deron resultado, pero nós estamos ca persona, entón, acompañámola, deixámola, porque se nos vai a marear e vai a quedar o chan. Unha vez que este no chan, xa é unha persona que se non chamamos antes, porque sempre que vayamos a facer unha maniobra de Heimlich ou uns golpes, pegar un grito para que alguén veña a axudarvos. Non é mellor axudarvos facelas, senón a axudarvos en caso de que a persona quede inconsciente, que pode pasar. Pois unha vez que está inconsciente e non respira, outra vez RCP, vale? E se eso non dá resultado, ya moi. A RCP nun atragantamento tamén é unha das maniobras que máis resultados dá. E se por algún caso no... Ese dá resultado. A ver, que se nos ocurre? Imaginadevos, eu xa lle din os golpes, xa lle fixen a maniobra de Heimlich. Non deu resultado a ela, desmayóuseme e eu comecei, pois, as compresións. Comecei as compresións e de repente, pois a persona reaccionou e botou fora o que tiña. Que teño que facer? Ponerla así, de lado. Como dixeches? Exacto, poñela de lado. Vale? Dime. Por que a maniobra ten ese nome? Polo señor